Isto é a presentación da materia de Estadística 1 no grado en Economía da Universidade da Coruña. Entón, aquí contaránse os primeiros conceptos máis globais. Isto é a presentación da materia de Estatística 1 no grado de Economía. Comentarase varios conceptos globais do que vai ser ou do que é esta materia. Nos casos dos fenómenos deterministas, independentemente de que teñamos aleatoriedade, tamén hai unha porción de influencia determinista. Podríamos separar cada fenómeno non determinista que estudiamos en dos efectos. Un considerado que podría considerarse como determinista e outro que non é. Pensade, por exemplo, a nota dun examen. Creo que temos claro todo o mundo que estudiar máis horas significa sacar mellor nota. Aunque varíe en función das circunstancias, ás veces non pasa, pero a tendencia é esa. Entón podríamos pensar no fenómeno non determinista, nota dun examen, como unha parte determinista. O número de horas que estudiemos determina un certo resultado. E unha parte non determinista, digamos a capacidade da persoa, a dificultade do examen, tipo de materia, o que sea, que altera o resultado determinista. Entonces, os fenómenos non deterministas podrían ser enfocados, reflexionados desa forma. Parte determinista que podemos estudiar cun modelo, e parte non determinista que disfraza o resultado dese modelo. De feito, ese é o enfoque dos modelos económicos. Os modelos económicos consideran que a relación entre as variables económicas son deterministas. Se a variable dunha forma determinada, o resultado queda determinado. Pero, na realidade, non se cumple porque existen moitos outros factores, efectos, que actúan sobre o resultado e impide que a parte determinista se cumpla na realidade. Quizás sea un enfoque excesivamente optimista desde o meu punto de vista, pero é real, é un enfoque que se propón. Entón, se temos que pelear con eso que chamamos aleatoriedade, hai que coñecelo. Entonces, como se pode coñecer a aleatoriedade? Pensade, se nós estudiamos un fenómeno non determinista, se conseguimos entender o comportamento aleatorio, podemos entender mellor porque saen uns valores ou non outros. Podemos decir en que medida esperamos un resultado. Vale. Como se pode facer? Pois construindo un modelo matemático do comportamento da aleatoriedade. Se algo é aleatorio, facemos un estudio matemático, propoñemos un modelo de comportamento que nos diga o que podemos esperar en maior medida. Entón, ese modelo que nos describe o comportamento da aleatoriedade é unha parte da estadística, que se chama matemática, que se denomina cálculo de probabilidade. Entón, cálculo de probabilidade é a parte da estadística que estuda o comportamento aleatorio. Ademais, comentara que a estadística analiza datos. Ben, o cálculo de probabilidade é basicamente teórico, non traballa directamente cos datos. Simplemente indica como deberían ser os datos, como poderíamos esperar que fosen os datos cando hai aleatoriedade. Entón, para traballar con datos, que hai en estadística? Pois está a estadística descriptiva por un lado e a estadística inferencial por outro. Estadística descriptiva son as técnicas que analizan as propiedades dos datos. Nós temos un conxunto de datos, unha mostra. Entonces, miramos como son as súas propiedades, calculamos parámetros, miramos gráficas, etc. Describimos como son eses datos en particular, as características desa mostra. Iso é o que fai a estadística descriptiva. Con a estadística descriptiva podemos saber o que nos contan eses datos. De aí podemos sacar deduccións para unha poboación. Con estadística descriptiva non. Poñamos o exemplo de os datos de EPA. Cando se quere calcular a tasa de paro nun país nun momento dado, faise
esta é unha mostra dun tamaño, non sei, 1000, 2000, non sei a cantidade exacta, e analízanse eses datos. Ben, a estadística descriptiva só permite decir a taxa de paro que hai neses datos, non decir, vale, pois en España, a partir diso que acabamos de calcular, a taxa de paro sería tanto. Non, pero faise como os resultados que proporciona a estadística descriptiva, faise inferencia estadística e dedúcese os valores que pode ter os valores reais que pode ter a poboación. Esta é a outra parte da estadística. Entón, son dúas partes que se combinan. Estadística descriptiva, que nos di as propiedades dun conxunto de datos, pero sen extrapolar os seus resultados, limitámonos a decir como son eses datos, e a partir deses resultados facemos inferencia estadística. Miramos, según unhas reglas, como poden ser eses mesmos valores na poboación. Ben, máis conceptos. Agora, etapas dun estudio estadístico. Cando analizamos datos, cales son as etapas habituais? Entón, sonse agrupar en 4 etapas, con unha preparación previa e unha preparación final. Ben, as 4 etapas serían: primeiro, recoller os datos, obtelos. Sen datos non hai estatística, non hai análisis estatístico. Entón, a primeira operación será recoller os datos. Hai que usar criterios que nos permitan datos de calidade. Se os datos non son bons, os resultados que obteremos non serán bons. Poñamos por caso, queremos saber cal é a ocupación da xente que vive na Coruña, e que nos poñamos a preguntarlle a 2000 persoas na porta da nosa facultade. A conclusión que vamos sacar é que o 90% da poboación da Coruña estudiaría unha carreira de ADE ou Economía, o cal é absurdo. Por qué? Porque os datos están mal recollidos. A recollida de datos debe procurar datos que representen o comportamento da poboación obxecto de estudio. Por eso é tan importante conseguir datos de calidade, e eso se dedica ao primeiro paso. O segundo paso, unha vez que temos os datos son desorganizados. Son, por exemplo, digamos, os resultados dunha liga de fútbol. Se vos presento nun folio os resultados da liga de fútbol en Kazajistán o ano pasado, a simple vista non conseguimos sacar unha deducción, quen ganou. Entonces necesitamos organizalos, preparalos. Eso sería o segundo paso. O que limpar, preparar, organizar. Limpar. Por exemplo, isto podrían ser uns datos reais. As notas de 3 exames de 2 materias para 3 estudiantes. Isto é que se soen chamar datos en bruto, round data. Para traballar en estadística hai que organizalos, preparalos e transformalos no que se chama tiny data. Datos por columnas, no que cada variable está nunha sola columna e en cada fila hai un individuo. Neste caso, un individuo é unha persoa dun examen dunha materia e a nota que corresponde. Ao ter esta estrutura de datos xa son máis manexables. Pódeme servir esta ou pódeme servir esta. Si, as dúas teñen en común que son as variables, cada variable estudiada nunha columna e cada individuo, cada resultado nunha fila. Entón, isto é o que se fai cando se preparan e organizan os datos. Coñense os datos en bruto e transformanse de forma que podamos aplicarlle a estadística. Entón, dentro da organización sonse incluir a preparación de tabuas, resumir os resultados nunha tabua estadística. No caso dos resultados de fútbol, a tabua estadística denomínase clasificación de liga. Están xa os datos organizados e a partir de aí podemos empezar a sacar conclusións. Ben, unha vez temos os datos organizados, empeza a análise. Empeza a análise descriptiva. É dicir, que propiedades ten o conxunto dos nosos datos.
esa análise descriptiva podese facer a partir de gráficas, ou observar en representacións gráficas do conxunto de datos que pautas observamos, que propiedades temos. As gráficas permiten unha observación moi boa das propiedades, podense resumir moi facilmente, pero non son exactas. Sempre hai que dar as conclusións sacadas das gráficas co apoio de parámetros, de cálculos, de medidas das propiedades, que é esta terceira parte. Unha vez que están organizados os datos, coñecelos mediante análise descriptiva, análise gráfica e cálculo de parámetros. Ben, temos os resultados, xa sabemos como son os nosos datos. Hai que sacar conclusións. As conclusións poden ser de distintos tipos. Pode ser, por exemplo, inferencia. Digamos, se temos os resultados para a mostra, que podemos deducir para a poboación total? Se temos a taxa de paro dunha mostra de 2.000 persoas, que podemos deducir para a taxa de paro da poboación española? Eso é facer inferencia, extrapolar os resultados dunha mostra para unha poboación total. Podemos modelizar, decir, a partir dos datos que temos, podemos construir un modelo matemático que nos faga predición, que nos diga como serán os resultados futuros. Ou, en xeral, obtención de distintos tipos de conclusións estadísticas, normalmente asociadas á inferencia. Ben, isto sería o paso final do traballo estadístico. Digamos, o que vos faríades se vos especializades en traballo con estadística, ou se usades sodes vos o que o realizades. De todas formas, antes de empezar o traballo estadístico hai que saber o que se quere, e aí hai unha etapa previa, que é a definición dos obxectivos. Iso é un traballo propio de economista ou de xente da área na que se estea a traballar. Indicar que se pretende. Despois, esa mesma persona pode, se sabe estadística, pode facer o resto dos pasos, ou pode transmitir a unha persona que se especialice neso. Sacas uns resultados estadísticos e van de volta a persoa que encargou o traballo. Entón ven a etapa definitiva, a interpretación económica e a presentación dos resultados. Interpretación económica, por qué? Porque os resultados estadísticos non son máis que números. Non teñen por que ter sentido. O sentido debedelo poñer vos ca interpretación económica. Un caso anecdótico: alguén mideu o número de nacementos que había mensuais que había na provincia de Barcelona e a súa relación ca temperatura, e resultou que o resultado estadístico era a relación alta. Ten sentido? Hai interpretación? Pois non. Desde logo non é que a maior temperatura provocase nacementos, senón era unha coincidencia. As persoas tendían a deixar a programarse para que os nacementos se producesen no verán por causa de vacacións, etc, etc. Digamos unha casualidade, pero iso sirve para remarcar o feito de que os números estadísticos non necesariamente teñen que dar cousas razoables. Para iso está a posteriori, despois de que o estadístico acabe o traballo de economista, que debe ser o que lle busque sentido, ou que diga hasta que punto é razonable os resultados que se obteñen. Etapa final. Por poñer un exemplo, un clásico: o consumo de chocolate favorece a aparición de premios Nobel? Pois, aunque parece sorprendente, existe un artigo que di que sí. Existen 50 e tantos artigos que din que son disparate. De feito, aquí aparece un comentario: alguén mideu o consumo de chocolate por países e a taxa de premios Nobel por persoa e atopou relación. Entón, botou a culpa non sei que componente de chocolate que estimula a inteligencia. Vale, pero tamén pode ser, parece que ten máis sentido que se come máis chocolate nos países nos que hai máis cartos, o que coincide tamén que provoca máis inversión en educación e en investigación, e iso é o que produce os premios Nobel, non o chocolate. Iso é a resposta habitual. Pero de todas formas, indica hasta que punto hai que ter cuidado separando o que son
os datos da súa conclusión económica. Perdón, os resultados estadísticos separarlo da súa conclusión económica. Ben, coloquei aquí as etapas estadísticas pero expresadas as etapas do traballo estadístico pero expresadas de outra forma. Digamos que nos ámbitos profesionais son definir as etapas con pasos parecidos a estes. Isto procede dun libro de Introducción a R. Entón, como a propoñen aquí? Mais ou menos é o mesmo que xa vos contei. Import sería conseguir os datos. Tidy significa transformar o que vos enseñei antes, transformar os datos en bruto en datos organizados, que sean manexables desde o punto de vista da estadística e das técnicas estadísticas. Ben, unha vez que temos preparados os datos, que poden implicar distintos tipos de limpeza, corregir datos que faltan, etc., etc., fanse transformacións. As variables en bruto non necesariamente teñen que coincidir con variables útiles. Algunos poden incluso sobrar e outros podense desarrollar a partir delas varias variables útiles distintas. Entonces, transformación de variables para conseguir unhas variables máis apropiadas aos resultados que pretendemos. Seguinte paso, visualizar. Visualizar gráficamente de forma especial, pero tamén con medidas. Visualizar referiríase a describir as propiedades observables do conxunto de datos. Entón, como coñecer os datos, como son as nosas variables e que podemos saber sobre elas. Unha vez que coñecemos as nosas variables, construímos un modelo. Nós temos un obxectivo, queremos un modelo pois para o que sea, para facer unha predición, para estudiar un ámbito. Entón, unha vez que temos o modelo, probámoslo, e se sirve, acabamos. Pero se non sirve, miramos por qué e empezamos outra vez co procedimento. Transformamos as variables, buscamos outras variables que nos den quizáis mellor, volvemos ao proceso de coñecer como son as nosas variables, volvemos a modelar. Así, hasta que chegamos a un modelo útil, ou hasta que en un momento dado consideramos que non podemos mellorar máis. Nese momento acabamos. E a cosa non acaba aí. Se fixemos a análise, pero hai que contala. Se traballamos en empresas, pois contalo significa explicarlo a un xefe ou explicarlo a un cliente. Hai que transmitir os resultados. Eso sería o paso final. Finalmente, que parte das estadísticas se asocian coas etapas dun estudio estadístico? Empezamos para a recolla de datos. Para os economistas o apropiado é a teoría de mostras, posto que tallades con mostras. A alternativa sería diseño de experimentos, pero hai moi poucas posibilidades, ou mellor dito, os economistas poucas veces diseñades experimentos, simplemente manexades datos recollidos de mostras, de enquisas. Por eso é importante para vos o que explica a teoría de mostras, como se deben realizar e tomar mostras apropiadas. Para a organización e presentación dos datos e para cálculo de parámetros é a estatística descriptiva e a análise directa dos datos. E finalmente, para obter conclusións estadísticas que salten dunha mostra ao conxunto dunha poboación, estaría a inferencia estadística. A estadística descriptiva, así como o cálculo de probabilidade, entran dentro da vosa materia de estatística 1, e a inferencia estadística é unha pequena introducción á teoría de mostras dentro da estatística 2.